Non ten nada que ver coa comida, bastante máis desagradable. É un reto, atención, de defecar dentro das piscinas, unha auténtica porcallada. E non é pouca cousa porque xa se detectou en 300 piscinas de todo o país, de toda España. De momento, pois parece ser que non chegou aínda ese reto a Galicia, pero ollo porque hoxe fomos ata unha piscina en Ourense e ali os bañistas din que xa teñen atopado algunha sorpresa desagradable. Vemos que nos contaron e de seguido falamos con Cristian a ver que ten de especial e sobre todo de porcallento, como dicimos, este reto. Non te desperdicio. Viches algunha vez algo raro, sorprendente na superficie da auga? Non, a verdade é que non. Preguntámolo porque hai un reto viral que en algunhas piscinas, se van unhas cantas delas, pois que hai xente que, vamos, que fai as súas necesidades sólidas en pleno apoxeo das instalacións. Joder, pero eso é moi grave, non? Dis que ás veces hai piscinas nas que aparecen cacas, deposicións, un zurullo. Pode ser posible. No, aquí non, de momento nada, ¿eh? En las piscinas? Cousas misteriosas, sí. E que algo saliu, Non oiches Este es un nada. reto, se nos va a la cabeza. No. Pelos puede haber alguno, pero vamos, de outra cosa no. Cando dis saiu é que emerxeu. Non, suelen estar abaixo. E que consecuencias provocou? Alboroto de primeiras? Evidentemente vaciado de piscina. Hubo algún ano que tuvemos unha semana seguida aparecendo merda na piscina, nos vestuarios por fora, nas escaleras, en todos os lados. Aparecen en varias, aí como se foran ovellas, deixando un rastro, e outras veces nos bordillos. Bueno, lo más grave es el riesgo de salud, pero la falta de respeto hacia los demás también. Es que va todo unido. Chema, mira para a túa esquerda e de súpeto unha deposición. Non, eso xa é moi fuerte. Salgo da piscina correndo xa. Que é o seguinte que faría? Pois a verdad é que iría a facer unhas analíticas por si acaso. Se eu vexo, chamo os socorristas, e yo que fixo, vai fora. Esa non volve a entrar na piscina. Isto non te o ensinan nos cursos de socorrista, sabes? Aquilo de atopar e recoller zurullos cunha rede. Ao final é a experiencia. Vamos, a mí me parece una cosa que no me entra en la cabeza, porque hay unos servicios para poder hacerlo, tanto sea piso, sea lo otro. Supongo que serán jóvenes haciendo... Pues eso. Yo creo que a mi edad ya no se me ocurre hacer ese tipo de cosas. Lo que no sigáis a ese o a esa, o a quien sea lo que haya perpetuado esa moda, que no. ¿Lo haríais en vuestra piscina privada? Pues lo demás es de todos, así que si no lo haces en lo tuyo, no lo hagas en lo que compartimos. Quen cague nunha piscina a vos parecevos unha merda? Merda non o siguiente, Rico. E a parte importante, aquí ven tres que están preparados para todo, para salvarnos, para rescatarnos. Pero para recolleren as súas cacas, nada de nada. Esta xente non está para iso, Que maravilloso, Emilio. A verdade que si a min os retos virais nunca deixan de sorprenderme. Cristian, vouche facer unha pregunta, perdoa pola pregunta. Non sei se ti algunha vez atopaches un zurullo nunha piscina. Por sorte nunca pasou, pero non menudo susto e como di Emilio, menuda merda, non? Bueno,